Ola e benvidas a un novo vídeo nesta a miña, a vosa, a de todo o mundo canle de YouTube. E nesta fin de semana, hoxe, vou de excursión por estar apuntado a aulas de irlandés. Decidiron levarnos de excursión como se estivésemos no cole. Eu encantadísimo, a verdade. E a fin de semana a unha das zonas de Irlanda onde máis irlandés, irish, gaéliga, como lle queirades chamar, onde máis irlandés se fala, efectivamente. Entón, pois nada, aí vou. O único problema é que desta vez vou eu só, coas miñas compis das aulas, que tampouco teño moita relación con elas, sen as miñas, sen o meu grupo de amigas. Estamos a venres, saímos hoxe, a excursión é ata o domingo, son as 12 da mañá e teño que estar na universidade ás 3:15 porque sae o bus. Aí non teño que lavar a perruca, teño que facer a bolsa e teño que xantar. Sempre todo a última hora, non? Perfecto. Primeiro paso, lavar a perruca. Hai que comezar por algo, chicas. Segundo paso, xantar. E primeiro para xantar hai que facer o que vou xantar, claro. E por último, facer a bolsa, que xa está lista e marcho xa. Ai, a ver como vai, non? Xa estou na universidade, estamos aquí efectivamente esperando para coller o bus e dame absolutamente ninguna vergoña gravar con esta xente, porque como non me coñecen de nada. Vale, chicas, xa non estou tan asustada porque hai unhas chicas que parecen bastante simpáticas, así que a ver se me falan algo durante a fin de semana, por favor. Fixemos agora unha parada porque o conductor dixo que tiña que facer unha parada de 40 minutos dereitos laborais, supoño, mais sostivemos no bus 1:15. E pois nada, agora aquí esperar 40 minutos. Díxonos, tedes aí un súper, e non sei se é un centro comercial ou algo, creo que non, así que pois nada, 40 minutos aquí facendo tempo. Perfecto, aproveitei para ir ao baño, que xa va por mí, e nada, a facer tempo. Estamos no súper e esta xente, tío, son as 6 menos 20 da tarde e esta xente xa está collendo cousas para xantar, para cear, entendo. Chicas, que diferencia cultural, non? Chicas, eu non estou entendendo nada. Supostamente, como que a comida está incluída no que pagamos para ir á excursión. E a xente está como en determinada cadea de comida rápida que non íamos mencionar aquí porque, efectivamente, creemos nunha Palestina libre. E despois no supermercado, non sei que, collendo comida, non sei que. Eu non entendo nada, chicas. Non pode ser que teñamos que coller a comida, que ninguén diga nada e que... Claro, teño que coller a comida como aquí, nunha parada que ten que facer o condutor non sei que. Por favor, que alguén me explique algo. Eu decidín creer que vou ter algún sitio onde coller comida, no caso de que teña que coller comida, porque, repito, poñía que estaba incluída. Non entendo nada, chicas. Xa estamos no bus outra vez, de camiño o de noso destino, non collín cea nin collín nada, así que espero que a verdade que polo menos as moi malas haxa unha máquina expendedora, no caso de que tivésemos a coller a cea aquí, que non lle vería sentido ningún, sabedes? Entón espero que polo menos haxa unha máquina expendedora ou algo. Veremos. Chegamos, como vos explico que estamos literalmente no medio da absoluta nada? Guau, chicas, como promete esta fin de semana. Agus geranna farge water, vi eskinis, peskinis, miltamor, si algo henne mara, nach der bush, gus igual. Chicas, veo un señor increíble, unha hora e media de charla para falar así un pouco de lendas, mitos do irlandés e ao final rematou falando de a situación do irlandés a nivel sociolingüístico
increíble, que non pensa que sexa unha lingua aquí falano é o 2% das habitantes de Irlanda a diario de normal, o 2%. Dixo que non cría que fose unha lingua en perigo, que había un sentimento moi forte e que ao final, claro, que levan que estiveron efectivamente moito tempo baixo o dominio dos ingleses e que tampouco levan tanto independizados, entón que el cree que é un proceso de adaptación de voltar a lingua e non sei que. E tamén como que me fixo risa, non diría, diría que me interesou como que eses prexuizos que, pois, efectivamente temos no galego, ademais de que un dos señores que está aquí con nós, que nos é de guía e así, fala máis ou menos galego, increíble, unha situación increíble, pois que eses prexuizos que efectivamente tamén se utilizaban contra o galego de, pois, unha lingua rural, unha lingua que non é moderna, que non sei que tamén se empregaban contra o irlandés, non sei que. Foi unha charla increíble, a verdade, encantoume. E nada, pois houve xente que foi ata un pub, ata un bar que hai aquí, a 10 minutos andando, e decidín que vou dormir, porque a verdade é que hoxe estou bastante canso, e mañá pola noite seguramente tamén vayamos, e sinceramente un bar dun sitio aquí perdido no medio de absolutamente nada, pois creo que o vexo perfectamente nun día, así que xa irei mañá. Hoxe descanso porque mañá creo que mañá imos ter unhas rutas e quero dormir ben e ter enerxía durante o día, non? E listo. Ata mañá. Bo día, xa temos luz solar e podemos ensinar efectivamente o que se ve desde a habitación, porque onde pola noite chegamos era super de noite e non se vía nada. E agora mirade. A ver se enfoca. Wow. Xa vos dixen que estábamos literalmente no medio da nada. E non mentía, verdade? Aquí estou, chicas, almorzando. Eu só aquí na cociña. Había aquí un xeo, claro, non podía gravar, non podía falar, porque, en fin, non? Pois nada, hoxe a ver que tal o día. En principio en facer unhas rutas. Creo que voltamos aquí para xantar. E a ver como vai o día. Eu confío, a verdade. Tiña medo por como sentirme só, porque non ven ninguna das miñas amigas. Xente super simpática, a verdade. E agora xa despois de almorzar, pois subín aquí lavar os dentes e así. E xa está o bus esperando abaixo para ir de ruta, así que a ver que vemos, que creo que ademais, creo non, dixéronme que esta zona é unha das zonas máis chulas de Irlanda, a verdade, de paisaxes e así. A ver que tal. Non sei se vai escoitar, a verdade, porque vai un vento e agora non teño os micros. A primeira parada que facemos é como un asentamento no que os vivían antigamente e o señor que está con nós, este que nos está explicando todo así, como que ten moitísima relación con Galiza. Estivo explicando que ele estivo a Coruña e claramente estamos super relacionados, que divertido, e sabe falar un pouco de galego. Increíble, chicas, que señor tan divertido. Xa estamos de volta no bus porque vai frío que te cagas, chicas. Que señor increíble, a verdade. Estivo falando da relación de Irlanda con Galiza, non sei que ele foi por primeira vez no 2004 e que desde aquela vai todos os anos, que a primeira vez que foi como sentirse na casa, que alucinou, e que agora vai todos os anos e se sente como na casa e dixe se tenes que visitar algún sitio e de Galiza, the place to be, o lugar para ir, increíble. Chicas, non hai nada de luz, a verdade. En fin. Non se me ve o que estades vendo, pois nada.
A luz, a luz. A verdade é que as vistas son increíbles. O frío tamén, mais as vistas, increíble. Esta vai ser a situación a partir de agora. Vai moitísimo frío, e que tamén vos direi que xusto coincidiu a excursión nunha fin de semana que daron unha onda de frío increíble, a verdade. Entón, pois, nada, a que mellor estamos a sensación térmica de grados baixo cero, Guau. Genial. E agora fixemos aquí unha pequena parada na vila, así que estaremos dando unhas voltas por aquí. Absolutamente fascinante. E despois desa pequena parada para tomar un hot chocolate, un chocolate quente, pois voltamos para seguir coa ruta e vai un vento e un frío que flipa, os vaya. Xa estamos de volta no hostal, non sei se chamalo así, a verdade é como unha casa que ten a universidade para este tipo de excursións. Está moi ben, a verdade, estou contentísimo, teño o meu... anda, un tractor. teño a miña habitación para min, non sei que, está genial, a verdade. Pola mañá, pois iso, houbo momentos para todo, non? Un pouco de historia, un pouco de visitar o que é a vila en sí, e agora tiñamos este tour en bus. Baixámonos aí nun momento que vistes eses planos tan chulos, non? Un ventarrazo increíble tamén. E pois nada, unha pena, a verdade, que chova agora xusto neste último tramo, porque era precioso, a verdade. Todo así, como moi rural, como unha paisaxe increíble, increíble estaba. Espectacular. É unha pena que chova, verdade? En fin. E agora, pois estamos aquí para xantar e pouco máis, a verdade. Despois creo que pola tarde temos agora bastante tempo para xantar e despois pola tarde pois saímos outra vez de tour, de excursión, de visita por aí, non sei onde, a verdade. Entón, pois nada, aquí estamos. Chicas, que ben feito. Tiña como medo de vir, creo que comentei ao principio do blog, tiña como medo de vir eu só, porque non está ninguna das miñas amigas, mais a xente aquí simpatiquísima, unhas chicas xeniais, a verdade, divertidísimas. En fin, estou contentísimo. Very cutting one. The next night she was getting through the woods that surrounded the palace, and she went on and on that night, until the evening of the next day. She had a few cakes with her, and she got nuts, and muggerines, which is the fruit of the sweet briar. E despois de contar así, non, unhas historias entretidas, tal, viñemos aquí a esta sala para colocar a mesa, porque van facer a cea e imos cear todas xuntas en familia. A verdade é que estou pasando genial, chicas. Xente moi boa, a verdade. E esperade que vos teño que ensinar unha cousa, unha morriña, un lusco-fusco. Que o señor ten ata unha bolsa do Gadis. Unha bolsa do Gadis. A verdade é que casa chula, en a universidade aquí. Oh my God. I have like this one, but it's small. I don't know. Can somebody double check the pasta for me? E agora, despois de cear, pois parece ser que imos sair. Ai, a un pub, a un bar que hai aquí a 10 minutos andando. E pois nada, a ver que tal está. Genial, chicas. Like this is the... Okay. So this is the base. Yeah. Okay. The walking.
Then, when we finish the bottom, we have the punto, like the step, for example. Well, very easy. To the front, to the back. And is it still a mirror? Yep. E ao final, efectivamente, saímos de festa. Despois de mostrarlles como bailamos e como cantamos na Galiza, non? Espallando a nosa cultura polo mundo. Chicas, estou tan triste agora mesmo, estou no baño do bar onde estamos e estou triste porque teñen a bandeira de Euskal Herria, teñen a bandeira de Cataluña, mas non teñen a bandeira da Galiza. Aí teñen a bandeira de Euskal Herria e aí teñen a bandeira de Cataluña, mais non teñen a bandeira de Galicia. E xa estamos de volta no hostal. Falamos uns temas interesantísimos. Que se falamos do AIS de Estados Unidos, que se falamos das diferentes variantes do inglés, que se falamos dos diferentes acentos do inglés, que... increíble toda, verdade? E foi unha experiencia multicultural, non? Wow. E agora imos dormir ata mañá. E mañá literalmente xa marchamos. Así que nada, creo que a idea é mañá erguerse cedo para ver o sunrise, non? Ver o amencer. Esa estampa, non? O que pasa é que non sabemos se vai chover ou non. En plan, se chove non ten sentido, porque non se vai ver ni nada. Mais se non chove, parece ser que o amencer aquí é como moi bonito, moi característico. Pois nada, veremos a ver. Bo día! Nada, chicas, puxenme a alarma para as 7:15, 7:20 da mañá para ver se o ceo estaba bonito, non? E non, estaba chovendo e todo nublado, así que nada, voltei dormir, a verdade. E agora son as 9, voume vestir, vou preparar a bolsa para marchar, porque a unha ven o bus, así que non sei moi ben que faremos estas 3 horiñas. Mais veremos, contaremos algo, xogaremos algo, e xa está. E agora, antes de marchar, saímos da casa para ir ver a praia que temos aquí ao lado. Xa estamos de volta na casa e nada, só queda baixar todo, botar a lavar a roupa da cama e pouco máis, a verdade. Non sei se xantaremos algo antes de marchar, marchamos nunha hora, son as 12 e nada, unha fin de increíble, chicas, a verdade. Ai, e agora inclusive vai sol, Nada, un remate perfecto.
pouco se fala dos meus pelos, a verdade. É que choveu un ventarrazo, non me xulguedes, chicas. Ai... Última parada da viaxe, xa estamos de camiño. Pois nada, nunha horiña e pico, dúas, xa chego outra vez a Cork e xa para casa. E aquí o David editor, 2 semanas despois, que non se lembrou de gravar un final do vlog. Pois nada, aquí estaba eu editando, estudando, e nada, así vai rematar este vídeo, non? Originalidade, supoño. Vémonos no seguinte.